Guerra aberta nas Pontes á conta dunha terraza pegada á capela da Virxe do Carme. O conflito derivou nunha recollida de sinaturas para votar o cura. Máis de 200 persoas firmaron a petición. Opinións divididas sobre a terraza en cuestión. Vamos por aí a un entierro ou un funeral ou eso, e hai un bar cerca, e todos salimos dali e vamos tomar algo ao bar. Entón eu non vexo que é injusto que a terraza que moleste aí. Eu normal non vexo. Por qué? Pois non sei por qué, porque aí hai que ter un huequín arredor da capilla ou se queren dar a volta, por exemplo, con unha procesión. A terraza non lle vexo gran problema. Que o cura este descontento? Pois ten razón tamén, é dicir, que aí as cousas, non sei, é como se invaden un pouco a túa propiedade. A policía local abriu un expediente, pero quen leva a voz cantante da denuncia é o cura. Creo que é un fenómeno de ocupación e de feísmo. É unha ocupación dun único hosteleiro dun espacio apropiado para el solo. É despois un elemento de feísmo, quer dizer, eu creo que unha terraza pegada á fachada dunha capela do século XVIII, para min é unha defesio. Esa defensa dos intereses da Igrexa volveronse en contra del en formas. O cura é un tanto peculiar, sí, pero bueno, cada un é como é. Antes houve un toldo, moito tempo, o da rapaza este que tiña o bar. Aí botou moito tempo, non houve problema ningún. Pero veo o cura este, aí está. Pero o cura ten jaliñas pegadas á iglesia ali por detrás, non as mandan sacar. E tamén en firmas. En Chen.org hai unha petición para votar o cura que leva máis de 200 apoios, malia que moita xente nin sequera se enterou. Dunha minoría bastante ruidosa que, como non teñen argumentos xurídicos, o que fan é xa saltar á persona, que sería a miña persona, non? Facéndome un daño grande, a min non tanto, pero sí a miña familia e a miña feligresía, non? O hostaleiro tampouco respondeu ás chamadas da Televisión de Galicia, pero fala por ela clientela. Sí, porque eu considero que ahora mismo non hai ruido, ni hai misa tampouco, ni... Vamos, non se molesta a nadie. Que hai terraza houve sempre, nunca estuvo cerrada, eso sí. Ahora ben, algo que está movible, non sei, a min dame igual, Eu creo que é un tema... Creo que se converteu un tema personal xa, entre os dueños do bar, o cura... O que se confirme que o Carme sairá en procesión ben sexa arredor da capela ou dándolle a volta á terraza.